Pois chegamos ao final destes dous días para algúns, un para a malloría, e temos con nos a Manuel Gago. Eh, creo que, bueno, non fai falta moita presentación, creo que a malloría de vosas sabedes quen é. Eh, o director de, do diario cultural.gal, que é eh, unha bueno, ferramenta de divulgación científica, de, perdón, cultural, se me acaba de ir a pinza, eh, do Consello da Cultura Galega, vale? Eh, el tamén é profesor da universidade, é ensayista, é escritor, editor do, de, do blog Capítulo 0, etc., etc., colaborador da Radio Galega. E se me escapou de científica porque iba a decir que está como moi en boga os divulgadores científicos, non? Sobre todo se puseron moi, bueno, con todo o que vivimos. E parece que nos olvidamos un pouco dos divulgadores culturales que son tan importantes e eu creo que na situación na que ahora mesmo estamos vivindo. Se si seguides a Manuel no Twitter, pues, atoparé desfíos fantásticos de recuperación de esas historias agochadas da, da nosa historia, a historia de Galicia que se nos ocultaron. O ano pasado tivémoslo xunto con Xaver Quiroga e Héctor Carré nunha mesa dos clubs de lectura fabulosa na que nos falaron precisamente desas historias ocultas eh, da historia de Galicia que le recuperan a través da súa literatura. Nun deses maravillosos fíos de Twitter de Manuel, pues falaba de eh, as palabras que agachan historias e gardeanas da memoria. E entón, eh, esas palabras, bueno, eh, nas que nos eh, guardamos a nosa historia, a historia das nosas familias, das nosas comunidades, e nos parecía que ese tema nun ano en que a Biblioteca Escolar tenga a palabra, era o broche de oro para cerrar estes encontros. E agora, Manuel Gago, ten a palabra. Pois... Toda a túa. <laughs> Grazas. Eh... Pois, en primer lugar, moitísimas grazas por convidarme. Para min, a verdade, que síntome na casa cando, cando estou aquí. E, ademais, síntome tremendamente honrado porque non é un auditorio calqueira. E, a parte de que hai poucos auditores en Galicia, non é que un teña oportunidade de falar para tanta xente, non? que é algo eh, maravilloso e sorprendente, teña a honra de poder falar para, para xente que está na primeira liña dunhas actividades máis, máis nobles que podemos facer que animar a lectura, non? animar a construir persoas, a dotalas de memoria, a dotalas de palabras. Eh, creo que unha das cousas eh maravillosas e por iso sintome moi contento de estar aquí. Eh, se vos se, se tivétes dous días de traballo moi intensos, a min tócameme tamén pechar, supoño que estaredes moi cansadas, farei como que non se alguén, se queda medio dormido, poderei entenderlo perfectamente, pero farei todo o posible para que non quede desdurmida. Que eh, voume levantar para explicar E eh, cando me pediron este tema alrededor da idea de eh das historias que están agachadas detrás, detrás das palabras, eh, que é o mesmo que dicir das historias que están máis a lado evidente ou máis a lado do, do habitual, o que é o mesmo falar de, de memoria. A memoria, eh, eu sempre me gusta moito eh, falar de diferencia entre historia e memoria, porque moitas veces transitamos entre os dous lados. A historia é un proceso construído por historiadores, eh, con, con técnicas eh, de traballo, de investigación, que buscan construir un discurso eh, máis ou menos sólido, compartido por moita xente, pero a memoria é diferente. Porque na memoria se xuntan os feitos do pasado coa súa vocación e con o seu prisma personal e con o prisma familiar. A memoria nunca é igual para todas as persoas, e inda que a veces falamos de memoria colectiva, eh, de alguna forma existe, porque compartimos relatos, eh, a memoria é un proceso eh, tremendamente persoal. Eh, hai pouco, eh, fixe un pequeno exercicio cos meus alumnos, eh, vos se dades clase, igual tamén interesante eh, eh facelo, é moi sinxelo. Eh, falar do que non, a veces non é evidente, que é a cadea familiar, a cadea de herdanzas, non? a xente da que procedemos, o liñase eh, de persoas que están detrás de nós que nos preceden, non? e como de alguna forma esas persoas axudan a construirnos, axudan a ser o que somos. Entón, me preguntei aos meus alumnos, que son de cuarto de xornalismo, 22 anos, pregunté se lembraban o nome dos seus avós. E todos miraronme para... para a... Sí, e dixeron, claro, claro. eh, dixeron o nome dos seus avós. E despois, pregunteilles, e lembrades o nome dos vosos bisavós? E de repente, se produciu un silencio. Pero un silencio un pouco inquietante. Porque realmente nunca se pararan a pensar en que os seus bisavos tiñan nomes. Nunca fora necesario para eles que os seus bisavos foran nomes. E deus, ademais, unha circunstancia moi curiosa. Eu teño, a maior parte dos meus estudantes son de Galicia, Asturias, eh, León, pero obviamente temos eh, un porcentaxe de estudantes transeídos, como sempre na universidade de outros sitios, e hai estudantes de outras partes de Europa, algo de Asia, e hai de América Latina. Entón foi a verdade que pagaría por poder gravar a reacción. Cando fixen esta pregunta, de repente os meus estudantes, a maior parte deles, eh, decían que, que de repente se dan conta de que non sabían o nome dos seus bisavós e os estudantes de América Latina miraban absolutamente horrorizados o que estaban vendo, miraban absolutamente horrorizados. Había de repente aí unha fractura cultural, unha brecha cultural que, que nin eles mesmos sabían que existía non, non repararan nunca nesa circunstancia. Non? que de repente a súa familia estabase transformando en unha cadea que parecía bueno, pois relativamente razoable e que o mellor hasta a miña xeración seríamos capaces de reconstruíla, en día non. Eu quixen tranquilizalos e dixenles, non vos preocupedes. É, é un exemplo de como a sociedade cambia e como o uso da memoria cambia. No pasado, hasta a miña xeración, que é unha xeración, de alguna forma, que estaba saindo máis do mundo da sociedade tradicional, da sociedade agraria, eh, ou mariñeira, no pasado, os teus devanceiros eran moi importantes, os teus nomes e apelidos. Eh, ubicarte na tua casa, no teu liñase, nas tuas persoas, era determinante, porque o que ti tiñas, era moi importante saber o que tiñas, as leiras, os ferrados que tiñas, porque de iso dependía a túa supervivencia o benestar da tua familia, o saber se comías todas as semanas ou non, dependía do pasado. Por iso pasar outra é tan importante. Dependía da tua familia, do lugar do que viñas. Eso que justificaba. Nunha sociedade contemporánea como industrial, esos lazos familiares non son tan importantes. Se o que hoxe pasaba en Galicia nos pode sorprender, incluso nos podía escandalizar, nos pode sorprender, eh, noutros lugares de Europa con un proceso de urbanización maior, eh, no que eses lazos se perderon e incluso máis acusado. Pero, dicíais unha cousa tamén, Claro, porque de repente unha, algunha rapaza me decía a verdade é que estou un pouco avergoñada porque tiña o problema de entender en que medida a moral, non? É dicir, había unha, unha parte de ti que decía iso non está ben. Debería saber quen son os meus ancestros porque está un pouco tan longe, non? que está un pouco asustada dicen, ou preocupada, e elles dicen, non vos preocupedes, porque inda que eles non estén, e inda que non saibades os seus nomes, hai moito máis en vos deles do que pensades. E non me refiro a unha ardanza xenética, me, me refiro a unha ardanza das súas vidas, a unha ardanza das súas memorias, e a veces o levades con vos, e o mellor non sodes conscientes de que o levades con vos. E hoxe queríamos falar de algo que a xente que estudiaxe de filoloxía coño ben, que o que chamamos ecolectos. colectos. Eh, as linguas teñen variantes, hai unha variación lingüística, esa variación depende da xeografía, hai sociolectos que te indican un pouco, marcan de que clase social és, hai variantes dialectais vinculadas ao territorio, pero digamos que o nivel máis baixo de, de, da forma na que falamos son os ecolectos que o xeito de falar da nosa familia, do noso grupo máis próximo. Ese que está formado por vocabularios, por expresións, por palabras que se empregan, e todos temos un colecto. O que pasa é que a veces non somos conscientes de que ese colecto é como se fose a herdanza da nosa familia. Moitas veces, nese colecto está contido non só o que somos nós, senón como chegamos a ser o que somos de onde polo que pasaron os nosos devanceiros. Eu isto fun consciente a primeira vez hai moitos anos. A que, a que tiñan ganas de beliscarme, eh? <laughs> bueno, hai, faltame aí unha avó que tamén estaba, pero non... Debía estar facendo a foto, non sei. Eh, pero aquí estou eu, cos meus avós. A avó Carmen, a avó María, o avó Ramón. É eh, unha foto que a mí me gusta moito, eh, diante da Casa Bella, daquelas pintadas con cal, cando ainda non estaba de moda pintar as casas de pedra, non? E ainda ten unha foto, de ser do ano se dos 77, 78, por aí, aproximadamente. E aí está a orixe do meu colecto. Eh, a primeira vez que fui un consciente de que había algo en min, algo na miña linguaxe que os levaba con todos eles, e que de alguna forma contaba o lugar do que eu viña, foi hai moitos anos na carreira, un día que estaba nunha clase pesadísima, aburridísimo, e de repente ve unha cabeza algo que sempre me berraba a miña boa, cando me portaba mal. Era, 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 son da pobra do Caramiñal, así que non me decía así, decía, verse que chavalou, non? Decía cosas así, de verse que chavalou! Cando facías algo mal, non? eu a verdade é que nunca, nunca me parará a pensar, nunca me parará a pensar que raio quería decir verse que chavalou. Nunca. Quero dicir, como moitos rapaces da miña xeración eu fora, aprendín os meus avós falaban en galego pero a mí me ensinaron en castelán. E, e a palabra verse é unha palabra que non tiña unha traducción directa. Non? Estaba un día en eso aburrido en clase e de repente fixen como ese meme que teredes visto moitas veces daquel señor que de repente ¡pof! ¿no? de repente dicen verse que chavalou la cuna que tacunou Sa miña mou me chamaba me berraba de decía la cuna que tacunou verse que chavalou ¿no? e o estaba dicindo con dúas palabras que eu nunca escoitara dicir a miña mou porque a miña mou sempre que falaba dos netos e había netos por ali e os netos estaban os netos estaban na cuna Non estaban no verse. E se había que mover a cua, movíase a cuna. Non se avalaba. Non se avalaba. Así que ese... Esa, ese eh, a miña aboa non utilizaba ese vocabulario. Esa expresión non miña dela. Esa expresión debía vir da de miña tataraboa ou da miña retataraboa. Era unha expresión que viña na nosa familia correndo longo dos tempos con seu significado perdido, pero, sen embargo, presente e vinculado a nós. non? E vinculado a unha forma moi intensa, non? É dicir, na... o que sí, despois fui sabendo na costa, como noutros sitios, a é o movimento do mar. Non? Este é unha peli moi moi chula que vos recomendo, Aproveito, sempre meto ficha con esta película, eh? De... O secreto da Illa das Focas, en Onaviche, é unha peli irlandesa, pero que podría ser galega, podría estar filmada aquí, en todo, e aí vedes un neno arrolado pola, polas augas, non? nunha cuna flotante, non? dun berce flotante. E avalar, non? unha palabra dunha enorme dimensión simbólica para nós, con un poder evocador moi grande, con todas as pedras avaladoiras que son sempre pedras que desembocan en, en grandes poderes. ¿no? Somos o país no que as pedras teñen poderes. Acaba de salir un libro maravilloso de, da Fundación Luis Montagudo recollendo miles de pedras. <laughs> decir, miles de pedras que, que, que fan cousas en Galicia, curativas. O, o sergas alternativo eh, que apareceu aí. ¿no? Entón, eu levaba iso comigo. Eu levaba iso comigo. Eso, viña da miña nai, viña da miña boa, e estou convencidísimo polas razóns que vos dixen antes que viña da miña bisaboa, da miña tataraboa e así se cadra hasta a idade moderna, hasta o século XVI ou ou da Zasete, no que as, as, as nais da pobra debían, debían maldicir verse que chavalo a todo o mundo. Non? E a partir de aí comecei a pensar eh, a pensar noutra frase que dicía a miña boa María cando íamos a limpar leiras Ela iba a primeira con fouciño na man, metíase para dentro e dicía, esto é unha manijua, unha manijua. Empezaba a sachar, a, a meter ali o fouciño, a reventar toxos, que aquello era un, unha auténtica desbrozadora humana. Era... Era unha cousa increíble, non? A manijua, a forma que desbrozaba, non? E, e o mesmo, é dicir, cando... ao cabo do tempo, despois, cando seguín pensando, de repente, volvín a recordar nesa esa palabra, non? E claro, a manijua ten un significado clarísimo a Manijoa é a selva cubana é a selva impenetrable na que se montaban as plantacións de azúcar azúcre. pero a Manijoa, que tampouco se utilizaba moito, a miña aboa era en Palmeira, esa foto de feito en Palmeira, tamén na Río de Arousa en Ribeira e a miña aboa, non éramos dos de ir a Cuba, é dicir, na miña familia polo menos nas eracións inmediatas éramos máis de ir a Estados Unidos, a Nova York Eh, entón, isto era anterior, tamén, posiblemente. Ou era parte do, do ambiente, pero moi posiblemente fora anterior. Posiblemente as manijuas foran ronzadas por familiares meus sudando cas mansias de callos en condicións de semiscravitude a mediados do século XIX, que cando se produciu, digamos, a gran marcha de galegos inicialmente primeiro para abrir os campos e as unglas cubanas e despois para instalarse no comercio, non? E facerse co, coa illa pero, pero o principio foi aí. E esa palabra dita pola miña boa sempre en contextos de, ampli, de, amplios tres, de amplios tres, de estrés toxístico, deses momentos nos que os toxos as silveiras te chegan hasta as orellas, eh, estaba revivindo nese momento o que os nosos devanceiros 150 anos atrás sufrían nos campos de Cuba. Y esa palabra viva conmigo. E eso, para min é tan importante esa palabra como herdanza xenética, ou moito máis. Ou moito máis, realmente. E a terceira frase que seguramente moi... <laughs> que seguramente que decía meu avó Ramón, don, don Ramón Mariño Millán, patrón de Gran Sol, orgulloso sempre que nunca lle morrera, sei o que decía, non? Ele nunca falaba do Gran Sol nin da guerra. Pero do Gran Sol dicía unha cousa, nunca me morreu un home. Era o único que dicía. Nunca me morreu un home. Patrón de Pescalá. El eh, se predició de ver o parte. Eu non sabía moi ben por que lle chamaba o parte, a verdade. A verdade, non o sabía. Eh. O parte, parte era o telesornal, o tele, el telediario, o televisión español, o telesornal da Teuega. El eh, era o que vi, o parte, pero non sabía. Será porque parte o día, non? Porque están antes os debuxos animados e despois os debuxos animados. É dicir, será será o parte por iso, non? Claro, ata un tempo despois, que souben que o parte era a primeira experiencia de diario radiofónico que a, xeración do meu avó, nacida pois alrededor de 1900, seguramente 1910, 1915, as primeiras experiencias de algo parecido ao telexornal era o parte bélico que se daba todos os días ás tropas, eh, no frente, o meu avó estuvera na, na Batalla do Ebro, eh, en outros lugares, eh, só so, bueno, so contaba unha cousa da, da Guerra Civil, que comer a lagarto non estaba malo de todo. Eh, pero, pero a primeira experiencia de contacto con un medio de comunicación radiado con un telesornal fora, fora na guerra. Non? Eh? E como el trouxera esa palabra parte, eu que, quero dicir, me dedico ao xornalismo, e sou profesor de xornalismo, a veces digo xa os meus alumnos, digo, vixe de xo so parte, que? O parte. O parte, non digo por que, pero deixo que siga aí, que siga aí, que a coñezan, porque é unha palabra importante para coñecer. Eh, son tres exemplos de, de do que levamos dentro. Fixade vos. O primeiro, farándome dunha edad de mulleres cando se falaba unha lingua que ainda eh, non fora, digamos, tan influída por, por, por as linguas próximas como o castelán e eh, que me levaba a un mundo no que os verces avalaban como as pedras sagradas. O segundo, un pasado de migración durísima en territorio alleo rozando eh, xunglas enormes para producir azucre. Non? E un terceiro, unha guerra civil devastadora na que unha toda unha xeración ou varias xeracións de galegos e galegas tivo que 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 padecer e sufrir. Por un lado por outro, aí estaba a miña familia en tres palabras, que leva comigo e que moitas veces non era consciente de que estaban aí. E ao mesmo tempo a miña familia que dun lugar, dun territorio, neste caso escoñi unha foto bonita, verdad? Eso é Palmeira en na Ría da Arousa, no norte da Ría da Rousa, un dos portos máis antigos de, de, de Galicia, un dos portos históricos, é un lugar moi especial, no que tamén as palabras eran capaces de contarnos historias moi poderosas. Estou a Pedra da Rá, en Mourelos, que é unha aldeña, precisamente xusto non da costa, pero, o, o cara non da costa, non? Ainda que, en Palmeira, como en toda a Galicia, en canto te separas un kilómetro da costa, xa eres do monte. Ah, eso do monte, de onde está... Ai, a seis minutos, e dice, pues, monte. Non saben nin nadar. Non casaban entre eles, os es labrados non casaban. Miramos de non, se quería mezclar, non? Pero sí que había influencia, obviamente. Este é unha pedra, que era unha pedra, un gran batolito deste sagrado dos que falaba antes, con seus petroglifos, por suposto, de cristianización, para deixar claro para de ser claro que había que santificar a pedra, había que protesela, había que utilizala. E aquí un día, eh, aquí tiven as miñas, primeras miñas primeiras experiencias de recollida de tradición oral. Eh, eso significa tamén as miñas primeiras experiencias de incremento de colesterol, porque daquela tiña moi pouca forza de voluntad de vontade, eh, fora a recoller lendas con daza seis anos, eso significou que comín un plato de chourizos con, con ovos a seis da tarde, porque a señora se empeñou e non xa sabía decir que non. Entón, mentre comía o plato de, de ovos con chourizo, ela contou unha historia moi bonita, contoume unha historia moi, perdón, epa, contoume unha historia moi bonita eh, arredor dunha moura que vivía aquí, que, que estendía o seu, a seu, o seu manto coa xoias, ella ofrecía aos mozos, e, eh, e eh, pasaban por ali os mozos, e sempre había unha transacción, non? Sempre, ao final, eh, sempre perdía, o mozo sempre perdía, pero... Pero hubo unha, unha historia, esta señora me contou unha historia de que unha vez a Moura, ficou unha morada do, do mozo que pasaba. E, eh, ficou enamorada morada do mozo que pasaba Entón, intentaron ir adiante, pero o mozo, ao fin e ao cabo, a Moura non era de ninguna casa, non tiña terras. O ouro tampouco parecía que había moito ouro. Eh, a familia queria casar con outra muller. Eh, entón, eh, a Moura, pois, cando veu que de repente que a receitaban, As mouras, cando te rexeitan, habitualmente o que fan é matarte, que é unha cousa perfectamente digna, no caso dunha moura. Pero, pero en este caso, a verdade que a moura debía ser medio humanizada xa porque preferiu escapar, preferiu marchar. E a bella díxome que a moura marchara os mares callados. Na vida escoitei esa historia de mares callados, non sabía o que me quería decir. Ela tampouco sabía que, que eran os mares callados. Preguntei, pero os mares callados, que son? Eh, primeiro pensei tamén interferencia coa castelán, os mares que non falan, pero que non tiña moito sentido. Non? Os mares callados. Os mares callados. E aí quedou. Aí quedou. E outra vez, pois, durante a carreira, tamén outra vez, vedes que te... a veces a carreira era moi divertida, pois tamén outra vez, plá, veu unha iluminación, dixen, callados. Sabes que era callados? Algo fascinante. Cando o mar calla, como fai o leite, non? cando o mar calla, e se conxela. Claro, en Galicia o mar non calla. De feito, a palabra callar non corresponde habitualmente ao mar. O que nos estaba contando era unha, unha metáfora achada por mariñeiros de Palmeira que chegaron ao Ártico. Eh, para describir o impresionante fenómeno que nunca viran, tirar botar un mando do léxico do galego máis próximo. A que se parecía un mar cheo de xelo conxelado? A un mar callado. A un mar callado. E, e de repente isto, non só me estaba contando, tiña historias da miña familia, pero tiña palabras ocultas que eran capaces de conter a aventura da miña comunidade, da miña xente. As súas aventuras, hasta onde foron chegar, e das palabras que votaron mar para describir a súa aventura. E esa aventura, aquela muller xa perdera o significado, pero quedara neles, a través dunha historia. Fora capaz de echar. E era de capaz de contarme pois algo tan maravilloso como, como isto. Non? Un viaxo má. Oh. Todos contemos... Todos contemos palabras. En esas palabras que identificamos está contido todos os sucesos de, dunha comunidade. Aos de Palmeira xa chaman majorrentos. Os rapaces xa non saben que queren decir o ma, a majorra, era a tinta do polvo. Falaba de como Palmeira era un, por, un porto moi importante no que se pescaba moito polvo, o polvo se secaba, eh, vendíase, entonces había tanto polvo que outras vilas, outros, outras, outras lugares da contorna, chamamos de Palmeira majorrentos majorrento. e de repente en esa palabra que se perdeu o significado original estaba unha práctica que non se practica en Palmeira desde hai anos, desde, ou incluso antes, desta chegada da de Sardinha. Digamos, no que toda a economía local da pesca cambiou. Non? Ou as palabras que falan de como somos unha comunidade partida entre dous océanos, nun océano. Non? Bichicoma, Filispín ou Lonche. Bichicoma, que é un insulto malísimo, un insulto malísimo, Seguramente, coñecedes, ven do inglés beach comba, que os mendigos que andaban pola beira do mar, ás crevas, intentando arrepoñar co que o mar deixaba, porque non tiñan outra cousa que, que ganar ou que comer. É un beach comba. En realidad, a forma correcta de decirlo sería puñamero buchicomba, para reforzalo, non? Filispín, non? que procede da marca nos barcos, na, da senal, da, do sinal de aviso, full speed, máxima velocidade. ¿Mm? A todo o Filispín é ¿eh? a toda a máquina, ¿Mm? pero en inglés. Hmm? Ou lonche, non? O lonche ¿no? ou loncheira. É dicir, bueno, haberá que ir o lonche. Ir o lonche to take lunch ir a xantar. Claro. Pero é moi interesante porque eles non din breakfast, nin din dinner ou algo parecido, din lonche, por qué? Porque todos estes devanceiros nosos traballaron construindo os rañaceos de Nova York, entre eles o metro, eh, o Empire State. No que foi e a, e a ponte de Brooklyn, que foi feita por moita xente de Palmeira e de outros lugares. Entón, o almorzo, o almorzo da cea, faciáse na casa pero comida facíase nun lugar de traballo. Por eso se acordaban do lonche, porque teñan a loncheira, levaban con eles a loncheira na comida para comer. Entón, só era a única palabra que se conservaba nese ámbito do xantar. Entón, no mundo de Palmeiras, hai moitísimas palabras cruzadas que proceden do inglés, do inglés norteamericano. Porque a nosa comunidade, como digo, está partida en dous. Como din moitas veces, eh, a sete de Palmeira enterase antes os de enteranse antes os de os de Nova York dos contos cheirentos que nos. Hm? Están moi comunicados, pero en todo isto está a xenoloxía dun dun mundo mariñeiro, non? E mariño comunicado que deixa unhas trazas enormes na linguaxe. Eh O mundo das palabras é fascinante e a forma na que as palabras son capaces de, de, á veces, trasladarnos historias e facer que unha historia sobreviva moitas veces enganchada. ¿Mm? Eh, esta é unha frase que se di moito en muros. A confianza levaron as ingleses. ¿Mm? Eh, sabemos exactamente cantos anos ten esta frase. Eh, esta frase naceu en 1805. En concreto, o 4 de xuño de 1805. E se ides ahora por muros de, de bares, é moi posible que escoitedes. Ai, a confianza levaron os ingleses. Non te fíes de alguén porque a confianza se foi. E que foi? A veces, os expresións reflicten feitos traumáticos. E para chegar ao o, o futuro, teñen que ser empaquetados. Teñen que ser envoltos para poderse transportados ao longo das, dos tempos e das épocas. Non? Eh, esto foi o que pasou, o 4 de suño de 1805, a, a fragata HMS Loire, eh, da Armada Británica atacou muros e o forte de muros que estaban en, en, mans españolas, pero nunha alianza cos franceses, e eh, iso que vedes ali, perdón, claro, que sal, este é a fragata Loire, IP, perdón. Esto que ves aquí é a fragata Loir. E esta que vedes aquí é a confianza. Que os ingleses reventaron e levaron candaeles cando marcharon de, de, de muros. E, o que fixo a xente a batar a linguaxe e transformar a confianza, que inicialmente era unha fragata francesa, militar francesa, nun valor, a confianza. Fío me de tío, nun me fío, non? En todos nos bares e muros, dice: confía a min que che vou pajar mañan, ai, a confianza levaron os ingleses. E o levar a expresión, de alguna forma, levou a historia a un feito traumático, non? Este, de feito muros, hai marcas de, de dos cañonazos do, da fragata Loer. Ou, por exemplo, outra frase que me gusta moito é que é utilizada para os contos. É unha das frases de, dos contos en tempos de María Castaña. Por certo, non sei se so sabedes, había outra frase moi bonita no occidente de Galicia, esa está desaparecida, que usaiba, pero seguro que sí, que era en tempos do rei Miro. Ese incluso aparece en crónicas medievais, ese fala dos tempos do rei Miro, E xa non sabía moi ben cales tempos eran, pero o, reis, o rei Miro de, de Galaequia, que foi o que convertiu eh, Galaequia ou Galicia ao catolicismo, eh? como Artiño de Dume, e foi como unha especie de, de idade dourada. Non? A, os tempos de María Castaña non foron nada dourados. E durante moito tempo, e non son Galicia, en toda España estendeuse moito esta frase dos tempos de María Castaña. Non? E durante moito tempo se pensou que, que de alguna forma, María Castaña non, era, era simplemente un personaxe mítico, como podían haber moitísimos outros. Non? Pero casi nunca hai personaxes míticos. O que hai é eh, persoas que se volven mitos. Eso casi sempre hai. E, e esta frase, que era en tempos de María Castaña, en realidade, eh, eh, sabemos perfectamente o que? Foi no século XIV, había unha muller chamada María Castaña, ou María Castaña, en Cereixa, na pobra do Brollón, en Lugo. Non? Era un contexto de increíble violencia, eh, de presión señorial sobre os campesinos. Eh, había varias crises, había problemas de epidemias, había baixa rendabilidade dos campos, non había que comer. Eh, eh, nese contexto de tensión, sabemos, amais, está comprobado arqueolóxicamente. Hai pouco escabouse eh, unha capela da Catedral de Lúgula que se enterraban os curas e non había un cura que non tuvera a cabeza fracturada con dunha, <laughs> dunha pedrada. É dicir, Era increíble, es decir, todas as, todos os cadáveres examinados todos tiñan fracturas por violencia. É decir, un momento muy... en ese contexto de violencia, eh, María Castaña e sus fillos mataron o mordomo do obispo. ¿Mm? O mordomo, o, digamos o lugar teniente militar eh, do obispo do de Lugo, ¿Mm? do obispo de Lugo.ón entón, a historia de María Castaña foi desaparecendo co tempo, pero non ela para que ela sobrevivira, tivose que convertir nun tempo. Pero a xente, ao fin e ao cabo, cando, cando acababa dicindo en tempos de María Castaña, acababa recordando a esa muller. As historias van empaquetadas se van avanzando. Eu tamén vou avanzando. Un dos sitios máis fascinantes para recoller historias é na propia terra, na superficie da terra. Galicia conserva neste momento, según a Real Academia Galega, alrededor de 2 millóns de topónimos e posiblemente o lugar de Europa Occidental cunha maior concentración de toponimia. Isto non é porque nos dediquemos a conocionar toponimia, se estamos aficionados a ela, sino porque para nós a, a toponimia é software, é un disco duro. Non sei como vamos de tempo. 20 minutos. É, é software, é un disco duro. É, temos un territorio tan complexo, tan deso, tan cheo de leiras, tan cheo de leiras, de fincas, de marcos, de, de todo, que necesitamos apropiálo ou utilizálo. E a forma que temos de apropiálo e utilizálo é deixando marcas, nomes por todas partes, para entender de onde estamos falando. ¿Mm? Oxe, mañan, preparando, dando última volta a esta conferencia, botei conta dun sitio de Carnota no que xuro vos que en, 50 metros, en 100 metros había 50 fincas. E cada unha desas de fincas ten que ter un nome para poder distinguirse. Non? Eh, eses nomes constituen un poderosísimo sistema de memoria, un sistema brutal de memoria. Eh, casi todas as culturas empregaron a terra como memoria. Non sei se coñecedes este libro, se non vos lo recomendo, Os trazos é absolutamente maravillosos, os trazos da canción de Bruce Chatwin, dun dos grandes escritores de viaxes do século XX, que é ese rapaz tan, tan, tan guapo que está aí. Eh, Chadwin eh, eh, era un enorme escritor e eh, marchou a Australia para coñecer un fenómeno prodicioso que era algo que facían os aborixes australianos que era depositar a súa memoria en forma de canción na terra non é fácil de entender pero digamos que convertían a xeografía nunha canción que era cantada Esa canción iba depositando, iba guardando todos os recordos dese grupo familiar. Este era un pouco o esquema... Chatwin dedicou todo o libro a intentar explicarlo, non foi capaz, xa vos lo digo, xa o di tamén el, non foi capaz ao final. Pero te deixa fascinado igual. Hay, se buscades en internet, hai páxinas moi boas, incluso do goberno australiano, que explican isto. Eh, é o sistema de marcación que van marcando, é dicir, eh, o que vedes aí, os dreaming tracks, as pistas dos soños, é eh, os camiños que siguen os orixes nos que se van depositando os recordos, ese recordo se gardan en forma de música, a música se vai cantando según vas andando polo territorio e unha historia pode abarcar toda a superficie da Australia. Eso que vedes aí é a partitura ou a novela escrita na paisaxe do relato das sete, das sete irmás as trimas son estas que teñan aquí eses señores aí que están ensinando. O territorio guarda recordos, porque unha forma espectacular de poder guardar recordos, de guardar memoria. Fui a Australia para ver en Galicia como se aplica eso. Lembrada, de dos millóns de topónimos. Eh, neses topónimos son operativos, describen moitas veces os lugares e para que vale un lugar. Por exemplo, aquí, as estivadas. Sabedes o que son as estivadas? As estivadas eran parcelas de monte nas que se plantaba cereal. En Galicia non había, non había un árbol de sobra. Do que vexe, a superficie que se vemos boscosa de Galicia, eso non existía, hai ceganos. Estaba todo plantado, alto dos montes, están todos cheos de cereal, as estivadas. Eso, por eso hai, ese topónimo se repite por todas partes. Eso é normal. O interesante e o divertido son que se con tocón eses topónimos está registrada a memoria oculta dunha comunidade. Aí abaixo, o camiño do francés. Aí foi unha emboscada na que cae un, un destacamento francés durante a Guerra de Independencia. O monte do pleito. Que vos vou dicir? Non sabedes a cantidade de, cantidad de montes do pleito que hai en Galicia. Eh? Está cheo. Buscades buscade en Galicia non me de monte do pleito, <laughs> ou buscade pleito, e ides ver a cantidade de topónimos. Non? Opinar do rei. Soa moi poético, pero en realidad son pinares que pertencían a coroa desde o século XVII XVI para construir a madeira coas que se montaban os barcos da armada. Armada invencible, todo isto. Está aí, É dicir, parte do territorio. O monte dos pobres, arriba, nos contan outra historia. Todo xunto coas denominacións funcionais do monte, o noso territorio está cheo de todo tipo de de marcas, ou outras marcas, por exemplo, o Castelo. Aí vedes eu creo que basicamente non tiña moi claro onde estaba, cando o que marcou, pero vedes un Castelo, ese Castelo, por exemplo, non está catalogado. Está consérvase na memoria, consérvase nas palabras, pero non é fácil de localizar, pero seguro que está. Seguro que está aí. Aí onde está guardada, baixo todos esos eucaliptos, está guardada boa parte da nosa memoria. Estos son dos casos que a mí me, me, me resulta fascinante. Estes só son algúns casos, eh? porque aí só están registrados algúns. Ainda falta moitísimo traballo en Galicia nomeada dun topónimo moi curioso que temos en Galicia, que o gurugú. Se en canto de decidir gurugu, vos dades conta, isto moi aquí non é. É fascinante. Cando ti miras todos os lugares que se chaman gurugú, todos os lugares que se chaman gurugú son pequenos promontorios, preto das aldeas. Preto das aldeas. Hai moitísimos máis que eses, eh? pero moitísimos máis porque moitas veces incluso os gurugús son pedras. ¿eh? Sabedes que estamos vendo aí? Un trauma. Un trauma colectivo. E ademais sabemos cando a todos eses lugares lle deron nome. Na primeira e na segunda década do século XX. Cando miles de rapaces galegos foron obrigados a combater na Guerra de África. O Monte Gurugú é un monte no que se, ese por exemplo un gurugú, ese é o meu gurugú. E me bañaba aí ao lado. Que é unha pedriña, a pequena, pero a xente lle chamaba. O Monte é un monte que está por riba de Melilla. En no que se produciron os principais combates moitas veces entre entre o exército colonial español e o e a insurxencia do Rif. Aí vedes un exemplo da ocupación del Gurugú. Ese trauma, ese viaxe que fixeron miles de rapaces obrigados a combater en África, o truxeron de volta e quedou registrado no territorio, na toponimia, en lugares que lle recordaran o lugar no que vivieran momentos traumáticos. Estaba aí, un lugar de África, trasladado a Galicia, a topografía galega. Curiosamente, ese lugar sigue estando no noso mundo, e o lugar no que se esconden os refugiados e o que esperan a oportunidade de saltar a valla de Melilla, en día. E ten unha especie de espellos provocados polo trauma a máis de mil kilómetros de distancia no territorio galego. Os topónimos son as palabras máis fascinantes e gardan a veces, cando, cando queremos recordar as persoas que viviron antes, hai moito tempo, Os topónimos eh, xa non só designan lugares ou designan acontecementos, senón designan xentes e usos que perdimos. Non? Aí vedes a Iriña dos Mouros, aí vedes un castro, eh, o pedo castro, a lenda que di que aí é dos mouros cultivaban. Non? Eh, onde se adora, un lugar que está o pedo a montaña do Pindo, nun espacio moi apartado. Ou aí a dereita, en Xuño, en Porto do Son, o campo da batalla, non sabemos que batalla foi. Ni siquiera sabemos cando ese castelo que está aí arriba eh, estaba presente, pero que houve unha batalla se conserva exactamente no territorio, cunha pegada, durante posiblemente máis de mil anos. E xa para rematar, eh, unha das historias que máis fascinantes que hai, desa nosa toponimia. Eh, no noso territorio, Cando designamos as realidades máis próximas, botamos man da lingua que nos coñecemos. Si escoitamos, biche de esos topónimos que puxen antes, todos entenden, non? Mais ou menos, astivada, non sabemos o que, pero é un astivado, pinar do rei. Todos os entendemos. Cando as unidades de territorio se empezan a facer máis grandes en Galicia, sucede algo fascinante. Deixa de utilizar xo galego, o galego tal como coñecemos, e empeza a aparecer todo o resto do noso pasado, que sigue presente en nos, topónimos en latín das linguas germánicas, do galego medieval, e incluso máis atrás, das linguas paleuropeas. E sucede algo maravilloso. Os topónimos que designan realidades máis amplias en Galicia, prácticamente boa parte dos ríos, as grandes cadeas de montañas, todo aquilo que se separa da nosa parroquia, do noso mundo, garda as palabras máis antiguas deste territorio. Son palabras que moitas veces son anteriores incluso ás linguas celtas que houve aquí, para europeas. Miño, Sistral, Navia, Eume, Mandeo, Xayas, Tambre, Barbanza, Arousa, todas as grandes palabras, según nos vamos apartando, le teñen a idea de poblacións que estiveron aquí de demonceiros nosos de hai miles de anos. E seguimos utilizando, cando falamos deses ríos, a mesma palabra que eles utilizaban. Cando nos acercamos a nosa vida, utilizamos palabras en galego. Cando abrimos o campo en Galicia, aparecen as palabras antigas, as palabras máis antigas, as denominacións máis antiguas. E a veces esconden realidades. Esta última historia que vos quero contar. Este lugar é o Larouco, isto que estaba aquí abaixo. O Larouco, a Serra do Larouco, que está na fronteira con Portugal. É ese monte que está aí. Este monte é un monte moi especial, chamase Larouco, Pero sabemos que el arouco non define unha realidade como outras espacios. O arouco é o nome de alguén, é o nome de un Deus. Un Deus que se chamaba, ese, digamos, era o apelido do Deus, o seu nome era Rebe. Sale aquí no libro este que escribí, en Tochubia, se fala del. Sabemos que era un Deus porque todo o redor de ese monte, pola banda galega, pola banda portuguesa, estaban instalados altares como eses, mirando para esa montaña, falando do Deus Rebe Larouco. Hai dous mil anos, ese lugar se chamaba igual. E a serra se chama igual. E hai unha cousa fascinante aquí. Unha cousa fascinante que nos fala destas historias escondidas. A xente de Vilar de Perdices, a xente de, de, de Saceda, eh, no Concello de Cualedro, tiñan unha lenda sobre ese monte. No alto dese de monte había un castro, en ese castro había un, había un xigante con un martelo. E ese xigante lanzaba o martelo desde o alto do monte. Eles non decían que era un deus, non podían dicir que era un deus. Pero hai uns anos, eh, tive a sorte de ir a Vilar de Perdices e coñecer o Padre Fontes, que é todo un fenómeno ali na, eh, no norte de Portugal. Eh, organiza unha especie de, de noite bruxa, bueno, un, un personaxe. eh, o padre Fontes accedeu por primeira vez a mostrarme algo que se guardaba no interior da igrexa de Vilar de Perdices, no coro. Eh, no coro da igrexa de Vilar de Perdices. e eh, era algo moi valioso, se quedaron máis valioso que tiñan ali dentro da de igrexa. Eh, estaba nun portelo, había que abrir un portelo, e cando abrías o portelo, encontradaste algo increíble que non se coñecía, a xente de Cualedro, todo isto, ninguén coñecía isto. De feito, eh, só apareceran as reformas da igrexa, estaba incluso medio tapado por unha, tap, unha capa de cal. Apareceu un home moi ben dotado dun martelo, quero dicir, eh, de risa. Este señor encabezou ao Congreso dos, de, dos urólogos galegos. Pedíronme a foto está no póster do Congreso de Urología Galega. Un, un, un home de, de grandes atributos en xeral, grandes brazos, grandes eh, gran cabeza, gran martelo, gran todo, eh, cun martelo. Era o deus que estaba no alto da montaña. E que, como sempre sucede cos deuses prerromanos en Galicia, se garda, ven a cuidado, no interior das nosas igrexas. Entonces, ese, nombre, ese deus nunca desapareceu, sempre estivo aí a través de ese nombre que guardamos de esa palabra. É ¿no? un deus entrancado con outros deuses celtas eh, eh, de Europa Atlántica, nomeadamente ese que vedes aí arriba, que es se chama Chusuquelus, que é o equivalente del, É un pouco máis civilizado, como vedes, e aquí abaixo outro moi no estilo del, ainda que se sabe que é un pouco posterior, pero está un pouco no, no ese universo mítico. No? Se sabe, este é posterior a esa época, pero está nese universo. Eh, de alguna forma, ese, ese Deus estuvo sempre con nós, escondido no nome dunha montaña. Escondido no nome de montaña. Así que, de alguna forma, cando falamos galego, cando vivimos neste territorio, cando recuperamos as palabras, estamos levando con nós a sentimentos, a historia, o legado, os sufrimentos, as crenzas, de todos os que estiveron antes que nos. Entón, simplemente, este é un convite a que, a veces, cando non temos nada que facer, pensemos nas palabras que dicían os nosos avós e, de repente, igual, de repente, nos sorprendemos con algo que pensábamos que, que era evidente e no, non, non era, que tiña agravado algo detrás. Moitísimas grazas. Bueno, moitas gracias, Manuel. Eu penso que seguro que máis de unha e de un na viase de volta vai a pensar en palabras con memoria aí agachada. Gracias.